A xente que di é que eu son moi selectiva nos meus vínculos. Esta frase está moi ben, pero eu deime conta que se usa dunha forma moi vacía e que ven sendo o primeiro chanzo da evitación, de evadirte de como te relacionas, porque xa despois se che dá na marcha se dis, que eu son moi selectiva, e é tamén, dentro dese narcisismo cultural, o primeiro chanzo da manipulación futura. Agora a persoa, ti coñeces unha persoa e diche, non, é que eu son moi selectiva, moi selectivo. E ti daquela dis, ostra, se me elixe, iso fala do meu valor. E no futuro, cando che andan un pouco facendo a xogada, esta ambivalencia, porque ademais é que é unha forma de relacionarse que está aí. Ti empezas a cuestionar, a ver, se esta persoa é moi selectiva e non me está elixindo, e aí tamén toca a túa ferida, non? Toca, de feito, a túa ferida narcisista. Como a xente simplifica tanto, que é a de que non loitan polo que non funciona, sí? E isto é unha mente moi capitalista, porque damos por feito case o vínculo como a un aparato que ti compras e funciona ou non funciona. E se dá problemas, vai ao punto limpo e compras outro. Como esa mente capitalista parece que se te elixo ou non te elixo é unha cousa capitalista, cuantitativa, e non cualitativa, e cando digo cualitativa vou máis aló de máis ou menos calidade, senón o que mellor se adapta a min, aos meus gustos, ás miñas necesidades afectivas, porque se falamos de vínculos, pois unha persoa que se adapte e cubra as miñas necesidades afectivas, que cadre e dite comigo no que eu son quen de dar, ca miña forma de vida, se teño máis tempo ou menos tempo, ou teño tamén as miñas necesidades de espazo propio, e todo isto, non? Sería algo máis complexo ca eres a hostia, elíxote ou non me vales. Pero o narcisismo cultural funciona así. Sí que, nese sentido, sí que son persoas que simplifican as cousas en sí, non, máis, menos. Mais eu cando parto de que ti és unha persoa moi selectiva, se vexo esa ambivalencia, se sinto que non me estás elixindo, ou se me excluíches, ou vexo que non me integras, non, na túa vida, eu non debo cuestionarme o meu valor. Aquí é fácil. Ti és unha persoa selectiva e a min non me estás elixindo. E eu, digo eu creei isto para min, eu son unha persoa selectiva. E o primeiro que non selecciono é a quen non me selecciona. Eu non elixo a quen non me elixe. E non cuestiono o meu valor por iso. Criterio afectivo. O criterio afectivo, isto habería que telo, sería o que a min me encaixa, non me encaixa, me val, non me val. Logo, o meu criterio afectivo parte de que a quen non me elixe, a min xa non me val. Sí? É que isto é unha cuestión de amor propio e é san. Non cuestiono o seu criterio, cada un saberá como elixe, sí? E aí entra a liberdade, és libre, sí? De vincularte como ti queiras, e non me cuestiono eu. Non lle gustamos a todo o mundo e iso é bo. Mais nesta sociedade líquida a xente non ten este criterio afectivo realmente. Esa mente máis capitalista de uso. A idea de non loito polo que non funciona é tamén unha forma de evadirse e de ver os vínculos precisamente como algo que eu uso e non me pode dar problemas. Eu deshumanizo-te. Ti non me veñas cos teus problemas, non me veñas con, sabes, eu que sei, que te pasou isto ou outro, porque eu non estou aquí para acompañarte.
estou aquí para facer o uso de ti que eu preciso para sair aí fora e toda esa simulación social, os vínculos afectivos sexuais, o uso físico, e cubrir un pouco eses vacíos e ese sucedáneo, sí, de que a miña vida ten sentido, hai persoas. Para non facerme responsable, voume escudar en que son selectiva e non me complico e non loito por cousas que non funcionan. Deshumanízote, deshumanizo meu tamén. Dicir, eu non teño a capacidade de ter vínculos complexos admitindo que as outras persoas pois son complexas e que a vida é dura, é complicada e nos dá reveses e precisamos axudarnos e acompañarnos. Pero eu xa me deshumanicei e comigo non contes. É isto. E aquí sí que é ese momento no que se ti aceptas, non me elixe, e ademais a persoa de entrada díxome que era selectiva, e eu agora vexo que non me está seleccionando outras cousas. Pois teño que asumir que non me quere, que non lle importo, que non me elixiu, e retirarme. Cando se me exclúe, isto mesmo que digo nos grupos, cando se me exclúe, eu teño que aceptar esa exclusión. E ademais, porque eu isto vivino tal cual, eu non loito polo que non funciona. Se a persoa xa non me está elixindo, e ademais eu sei que é unha persoa que non loita por facer funcionar as cousas, aínda que eu non entenda o porqué, que eu entenda ou non o entenda, é totalmente secundario. Está claro que a persoa non me está elixindo e non vai cuestionarse nin intentar adaptarse para que isto funcione. Daquela eu teño que aceptar iso. Aquí teríamos outra vez existencialismo, que é o que eu digo, contra nihilismo, que é que a vida é así e non podemos facer nada. Eu non loito porque entendo que non hai maneira, eu non podo tomar decisións que fagan que as cousas melloren, por iso non loito, é nihilismo puro. Daquela estaría a ferida existencial e estaría a ferida narcisista. Esas persoas nihilistas, ese nihilismo moderno que vemos hoxe, tenta solucionar a ferida narcisista. A ferida narcisista que precisa da validación externa. E unha das cousas que precisa é que ti valides que as cousas non podían ser de outra forma. Que é así, que non se pode decidir, necesitan que valides ese nihilismo, ese absurdo da vida, non? E a ferida existencial precisa curar, sanarse, buscando o sentido propio. Aquí eu non preciso a validación, preciso encontrar o sentido propio en min. Aquí sí que falaríamos de priorizarte. Os nihilistas estarían priorizándose usando as outras persoas e elixindo para validar desde ese narcisismo, e as persoas existencialistas estaríamos buscando sentido propio en nós, sen depender desa validación. Por iso, cando non te elixe, non te exclúe, queda claro que non quere tomar decisións para resolver iso, a persoa existencialista retírase e acepta e busca o sentido en sí, porque non se define por o rexeitamento nin pola exclusión. Defínese polos seus actos e por como precisamente acepta iso, busca aquelo que está na persoa e tenta definirse polos seus actos. E un dos actos que te define é a capacidade de aceptar que non te queiran, que non te elixan, que non te acompañen, que non fajan nada, vale? Porque o vínculo
se humanice e aí teñan cabida os teus problemas, as túas contradiccións, as veces nas que te equivocas, as veces nas que non tes tanto para dar porque pasan outras cousas. E isto sería moi junguiano, non? No propio rexeitamento e na propia exclusión, na túa capacidade de aceptar iso, non definirte por iso, e quererte, e poñer o foco naquelas outras persoas que si te están elixindo, iso mesmo resolve o teu problema existencial. E é bonito, é moi bonito. Sería o existencialismo, máis aló dese cousa snob intelectual de non, é que eu leo os existencialistas, sería o existencialismo e como a esa resistencia contemporánea fronte a ese narcisismo cultural, fronte a esa sociedade líquida, sí? Fronte a unha mente capitalista que acumula vínculos, acumula experiencias, case nunha contabilidade e non nunha capacidade de vivilas. Humanizarnos pasa por aceptar a nosa complexidade, as nosas necesidades humanas, abrazar iso, e logo xa o abrazamos nas outras persoas. Eu deime conta, non? Porque eu son tan racional que cando alguén non me quere e non me elixe, pois acepto, fago ese rollo tamén moi junguiano de retírome ca miña dor e collo esa ferida e resolvoa, sí? Deime conta que fas aboiar precisamente que ese criterio afectivo, non? Ese eu son moi selectiva, non era unha selección que estaba mirando o humano, non? Estaba mirando de non se complicar, de que mentras me vales e te uso sen que isto me supoña un problema, isto está moi ben, e cando me supón abrazar o humano e aceptarte inteira, logo amosarme eu tamén, non? Ese ser humano completo e complexo, a iso chámolle loitar por facer funcionar as cousas e non loito. E isto vendiúsenos como a madurez, son selectiva, eu non me complico, eu non loito, como a liberdade, si, eu fago o que quero porque eu teño que priorizarme, porque cada un mira por si, e nin é madurez, nin é liberdade. En realidade é unha inmadurez case infantil, si, moi narcisista, moi eu, e non é nada de liberdade porque responde ás dinámicas de poder e responde a un guión que se nos escribiu para que nós o sigamos.